Hoxe é día 20 de febreiro. Estamos na comarca da Segarra, cerca de preto de Cervera, vimos de San Ramón, na escola da Mara de Déu da Mercé. Unha escola de rapaces eran de cuarto, quinto e sexto de primaria. De primaria. Había tres edades De 10 a 12 anos. moi distintas. Sí. O proxecto é para nenos de terceiro a cuarto. Para os de sexto, e tivemos que forzarnos a máquina, porque casi non son adolescentes, pero están de camiño. Bueno, algúns case. Entonces... Algúnas... Pero ben, a experiencia ben. Agora mandarános unha valoración a ver que opinan os profesores e máis o alumnado, pero eu coido que ben. O proxecto galego nas escolas de Cataluña non para. Seguimos. Despois, ao final de curso, faremos unha valoración de todo o que faremos un reconto. Un reconto. E a ver. A semana que ven, non, dentro de 2 semanas imos a Sabadell. A Sabadell, a Sabadell, é verdad. A unha escola de Sabadell. Genial. E aquí, un rapaz de aquí xa nos dixo que había unhas mestras de Lleide, de Lleide cidade, que tamén están interesadas, que lle vai pasar o contacto, que igual... e cada vez máis cerca de Galicia, é o que dixamos o outro día. Bueno, cando andemos, seamos por Navarra, imos dormir a casa, en vez de vir pa aquí, imos pa Lasa. Bueno, seguimos. Exactamente. Veña, a Buriño. A Buriño.